olla o que pode gañar comisións de $32 en un nivel octavo que pode chegar a ter 300.000 persoas, olla que só teña 3.000 ou 4.000 e que estén fechando matrices por día, señores. Comisións, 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 comisións. Este negocio é impactante con estes 8 niveles porque recibe alimentación económica das matrices e das accións. E as accións, aí está, que é o cuadriño da dereita, é un exemplo de 20% de comisión por cada acción. Por exemplo, se eu coloco $1.000, o 20% de $1.000 dá 200. Eses $200 son os que se reparten en 8 níveis. Para o primeiro nivel, 20%, 40% para o segundo nivel, entenderon? Ou seja, 20% de todo o que se mova en accións é repartido en 8 níveis de profundidade. Iso é algo extraordinario con unha matriz poderosísima 5x8. E aquí vemos un exemplo, o mesmo, de unha acción de $5. O 20% de $5 son $1. Bom, primeiro nivel, 20% de $1, 0,2, 0,2, así ata 8 nivel. E atención, aquí na dereita temos os pagos mensais se nos activamos na matriz 5x8, lembrando que é opcional. Se eu me activo en 14,95, teño acceso mes. O mes que você quiser dar a baixa, non ten problema, ninguén vai obligar, Só que ese mes você non vai cobrar as comisións, que acabei de explicar. 14,95 dá dereito a 3 niveis de profundidade, ok? Se considérase activo, plus, despois pasamos aos seguintes níveis de profundidade, por exemplo, Pro Power xa ten dereito a 5 níveis de profundidade, un profesional xa paga 149, ten dereito a 6 níveis de profundidade, etc. E así ata o octavo nivel, cando você quiser ter acceso a todas as comisións, tremendas comisións, que se van producir, bueno, $749 por mes. Entón, cada un vai vendo na secuencia do crecimento da súa rede, en que momento ele está interesado en subir para o seguinte nivel. Mais nada, pronto, é ir paso a paso e cada un vai, empieza con a pequena, vai pasando para outra máis grande, etc. Pero vamos a clarificar que vamos ter un premio de bono rápido das mensalidades dos nosos directos. Todas as renovacións mensais dos nosos fillos no negocio nos produce un 33%. Se ten 10 fillos activados con 14,95, son $5 por cada un, son $50. Entón, olla que estamos recibindo xa quase un royalty moito forte todos os meses só do 33% do residual dos nosos directos persoais no negocio. Por tanto, estamos tirando a conclusión de que con 3 persoas patrocinadas eu pago a miña mensalidade. Unha das preguntas máis insistentes cando se fala deste tipo de programas, eu resolvín parte da preocupación no inicio falando de legalidade, de transparencia, de negocios, de tendencias, xustos, necesarios, éticos, todo iso foi falado. Pero agora vamos falar de sustentabilidade. A información que eu vou dar para vocês, eu sei que ten bons profesionais nesta sala. Este argumento poderosísimo, porque xa estamos enviando información, iso aí 2% diario, iso vai morrer, e como é que se sustenta a compañía, non sei que, iso é o primeiro que você vai receber de outro líder do mesmo perfil de você ou superior. Estou aquí, isto é sustentable, iso aí non é sustentable. Bom, para aí, vamos a ver explicar o seguinte, con moito cariño, porque cando as persoas se entendan van perceber que temos un super mega negocio, super sustentable. De que xeito? Primeiro, cando compramos as accións, lembren que a maioría das persoas poden retirar, poden sacar todo o diñeiro se quiser, mas non van sacar todo o diñeiro. Van deixar unha parte producindo. Que é o que nos recomendamos ás persoas. Se colocou $1.000, tira os 1.000 cuanto antes, e vai ter 1.000 de lucro que vai deixar operando no sistema, xa non perdeu. Se colocou $5, vai gañar 10, 5 tira para você, se quiser, xa non perdeu, e os outros 5 deixa producindo no sistema. Por tanto, quer dizer que o sistema vai producindo, vai chegando un momento que reinvertindo, vai producindo $100, $200, $300 diarios. Agora pergunto, se está producindo, quen vai tirar o 100% do capital? Quizá poda retirar diariamente 50% do que gaña, 50% reinviste.
Primeira parte, a empresa sempre está con moito capital circulando porque non todos retiramos o 100% do capital. E entrada de diñeiro moito forte en Cyclers, acabei de falar, eu teño quasi 200 posicións de $5 compradas en Cycler, iso é un investimento. Por enquanto, investín lá, ou seja, de onde é que eu comprei tantas posicións en Cycler? Do lucro que eu xa teño diario. Eu acordei esta mañá con con 80 e tantos dólares, ao longo do día voltei a gañar máis, e esos 80 e tantos dólares eu reinvestín en posicións de $5 no Cycler. Quer dizer que a empresa está se capitalizando moito forte en Cycler porque persoas que saben facer rede e que coñecen as características do Follow Me van investir moito forte en Cyclers, posicións de $5, pela premiación tan potente que ten no nivel 6. Ou seja, aí ten unha fonte de capitalización moito importante. E a máis importante, atentos ao que vou falar, é que marketing de rede, isto é un mix de redistribución de riqueza con marketing de rede. Temos matrices Follow Me e temos matrices 5x8, señor. Temos unha matriz de marketing de rede con toda a regra, un network marketing 5x8, matriz forzada, con mensalidades, e a mensalidade máis alta de 740 e non sei cuántos, $749. Señores, sabe o que vai acontecer? Qual é a visão que nós temos que ter do negocio? Miren, falamos de unha empresa que leva 4 anos pagando, falamos de unha empresa que xa demostrou sustentabilidade con outros programas no pasado e pagadora durante 4 anos puntualmente a todo o mundo. Primeiro antecedente de sustentabilidade, estamos como unha empresa que sabe como facer o negocio sustentável, pero xa mellorou de xeito inacreditável. Por qué? Porque este negocio é máis sustentável que moitas empresas de marketing de rede, porque podemos chegar a ter mensalidades mes a mes que nós estamos tirando do sistema, non temos que pagar do noso bolso. Moito importante isto, señores, você non vai ter que pagar do seu bolso nin 14, quizás no inicio sim, a primeira sim, despois nunca máis. Do lucro que você tem, vai pagando outras mensalidades máis altas à medida que a organização cresça. Então, vamos estar pagando quizás un 50, 60, 70% da rede daqui a un ano en mensalidades de $749. Señores, con os gaños que eu teño no sistema, non sai do noso cartón nin do noso bolso. Pergunto, seguramente concordan con a xente, ¿cuántas empresas de marketing de rede levan 20, 30 anos no mercado sustentándose con mensalidades de $50, de $30, de $100? Que é a mensalidade nunha empresa tradicional de marketing de rede? É para sustentabilizar, para poder pagar comisións. Por qué? Porque o produto que eles venden fabrican baratiño, moito baratiño, fabrican por millóns de unidades, é quasi gratis e despois venden a você por unha fortuna mensal. Ou seja, os pagamentos mensais dan sustentabilidade e nós estamos con unha redistribución de riqueza que ten pagamentos mensais e inmensamente máis fortes que de moitas empresas de marketing de rede. Señores, tremendamente sustentável pelo fato de ter 2 marketings de rede e unha matriz con mensalidades que poden chegar ata $749. Temos un escritorio online moito bonitiño, temos ferramentas de envío de email masivo para toda a rede gratuitas, temos banners, temos posibilidade de envío de saldo interno. Outra das cousas que a mí me sorprenderon é que son profesionais. Teñen unha página web que te colocan un servicio de mail marketing gratuito. 5 minutos antes da conferencia você manda un mail para as persoas, un mensaxe por unha mensaxería interna, chega no back office deles, da empresa, e chega na caixa postal. Transferencia de saldos internas entre particulares, banners, ferramentas, libros, produtos digitais, cousas, ferramentas que pode você comprar para você se axudar as persoas no seu negocio, etc. Nós pagamos para entrar con Solid Trust Pay, Liberty Reserve, Alerpay ou saldo que eu teña en Ultra Project. Se alguén me paga $100 na miña conta, eu mando un saldo interno, porque lembren que todo o mundo ten conta gratuita porque o registro é gratuito no inicio. Coloca $100 na miña conta e eu te mando do meu lucro $100. Estou vendendo meu saldo para persoas que de repente non teñen operadoras virtuais, né? Ainda que todo o mundo ten que comenzar a traballar con operadoras virtuais, podemos entrar con Solid Trust Pay. Se pode pagar con cartón? Sim, sempre que este asociado a Solid Trust Pay. Solid Trust Pay admite cartões, señores, todos os cartões.
Temos tutorial en portugués e en español de como abrir unha conta en Solitrus Pay, configurar un cartón. A partir de aí, você é totalmente autónomo e pode usar eses 3 cartões para pagar, comprar accións, o que você quiser. Liberty Reserve tamén pode pagar con saldo en Liberty Reserve e con Alerpay e retirar o diñeiro para Liberty e para Alerpay. Estaremos dando máis informacións sobre operadores virtuais, porque quen non teña saldo en Alerpay ou en Liberty ten empresas que venden saldo e injectan saldo na súa conta de Liberty ou de Alerpay, se você quiser. E concluímos que registro gratis, oficina o xerenciamento 24 horas online, comisión se producirse unha comisión após 24 horas e paga nese instante. As comisións de 2% son 24 horas exactas de tempo real e registro gratis, que é unha boa estrategia. Eu quero clarificar aquí para terminar a todos vocês que, moito importante, cando unha persoa se registra está tomando posición na matriz, non perde esa posición. Fale para o seu grupo, despois que pensen, van para frente, non van para frente, mas que tomen a posición xa, porque están tomando unha posición nunha matriz que ten derrame. Mellor quanto antes, é gratuito. Entón você vai ter unha posición na matriz e no momento que você quiser se activar, todo o que está por debaixo vai comenzar a gañar. No momento que este inactiva, está inactiva, mas a posición você xa pegou para você, tá? Concluímos, ten spillover, ten derramamento, ten comprensión dinámica, da baixo para arriba, etc, etc. Creo que acabamos de explicar argumentos poderosos de que estamos con un bon negocio. Espero ter sido de axuda para que nós podamos transmitir isto para as persoas. Cando un negocio comeza novo no mercado, sempre ten aquela cousa. Primeiro sempre vai ter aquele que, bum, no, falando mal, sin coñecer, só porque ten que ir ben o seu negocio. Non, eu estou aquí, eu non quero que o meu grupo vaya para lá. Non, mira, vamos ver, redistribución de riqueza ou negocios de investimento pode ata fazer dois ao mesmo tempo. Mas ten persoas que sin coñecer, nós temos que informar. O máis importante agora no inicio é informar, é mostrar o potencial. Ten moita lideranza boa por entrar, mas de repente aínda non ouviron o potencial do negocio. Entón, se informen, tomen carácter na hora de pasar un negocio que é legal, que é transparente, que é un mistura de marketing de rede con redistribución de riqueza, un marketing de rede de tendencia con matriz forzada, con produto virtual que non atrapalla e un negocio de tendencia de redistribución de riqueza. Temos, desde meu punto de vista, unha enorme oportunidade e estaremos sempre a disposición para apoiar e dar forza aí, levantar este negocio. Xa moitos países estamos crecendo e Brasil non vai ser, e Portugal non vai ser unha excepción, ok? Moito obrigado a todos vocês pela presencia, boa noite.